No ano 1985, Manolo Paz viaxaba ata Madrid para participar por primeira vez na Feira Internacional de Arco, pois agora, algo máis de 30 anos despois, volve a un espazo no que este artista cambadés pretende difundir un pouco máis, si cabe, o seu legado. Moi agradecido porque é unha maneira de recoller parte do traballo que teño aquí feito. É o sitio onde está a fundación, que agora xa se pode levar a calquer parte do mundo, non? Como motivo deso, pois o vamos a expoñer en Arco, que vai estar ali, vai estar vendo a xente. E, bueno, pois aí iso non deixa de ser un dos sitios máis importantes para o arte contemporáneo. A Fundación Manolo Paz estará en Madrid mediante diverso material informativo editado pola Deputación de Pontevedra. O deputado de Cultura Xosé Leal afirmou na súa estadía no espazo cambadés que lle gustaría que neste ano do patrimonio, no que ademais Cambados será a capital europea do viño 2017, tamén fora recoñecida como a capital da arte contemporánea. Para o visitante ese turismo cultural, esa potenciación dos nosos creadores, eu creo que é importante tamén potenciala fora, que saiban que somos unha potencia, que no tema do traballo coa pedra, Manolo non lo comentaba antes, que en Estados Unidos pois a relevancia que teñen eses traballos é moi importante, e eu creo que proxectarnos fora pois vai permitir que Cambados, pois, xa que este ano vai ser tamén, digamos, a capital do viño, pois que aparte da capital do viño que sexa tamén capital da arte contemporánea e do traballo que desenvolve a Fundación. A Fundación Manolo Paz foi creada no 2010 a partir dunha leira rural na que o escultor tiña o seu obradoiro de traballo. Na actualidade constitúe un diálogo entre arte e o paisaxe. Este singular espazo estará presente en Arco do 22 ao 26 de febreiro.